podemos manter as nosas emendas foi o relativo pois ao financiamento ou o lanzamento desas economía, desas entidades de economía social, desas iniciativas. Non queda de maneira patente no texto, de maneira clara, que pois esas entidades, digamos, eses créditos ou eses fondos de capital risco sexan públicos. Se nos trasladou durante a ponencia que era a intención do texto, pero a pesar diso non se aceptou a emenda, neste caso número 26, que solicitaba que estes instrumentos fosen, que quedase claro que iban ser instrumentos públicos. No mesmo sentido, pretendemos, e así o facemos, manter pois a emenda 27, que vai na mesma índole, e a 28, que fala pois das entidades de banca ética ou das cooperativas de crédito. Bueno, co admisible discusión ou debate sobre a natureza de algunhas entidades de banca ética, pero sobre todo referente ás cooperativas de crédito, entendemos que baseado no espírito das mesmas, non, de xerar un sistema alternativo económico aos grandes bancos e polo espírito de compromiso ético que poida existir nestas entidades, pois está íntimamente relacionado coa economía social e probablemente deberá ser o noso entender incluído o seu fomento, pois si no caso de que estemos falando de algunha entidade privada, entendemos que o máis natural sería que fosen estas precisamente as que se utilizasen ou as que, bueno, preferentemente servisen para ese financiamento, e polo tanto mantemos tamén esta emenda. Despois, e fundamentalmente xa rematando, mantemos a emenda número 30, que solicita eliminar a disposición adicional cuarta, que é a relativa a que non se xerarán incrementos das consignacións orzamentarias no departamento que se ascribe, independentemente de que a intención sexa non xerar un gasto excesivo. Entendemos que o mínimo que se pode facer é abonar pois as dietas, as persoas que van acudir, ademais, a ese Consello de Economía Social, e que vai ter, obviamente, certo gasto que tampouco está contemplado en ningún sitio. E, obviamente, pues, mantemos a emenda que solicita esa retirada da disposición de Radeira Terceira, que modifica a Lei 13/2008 de Servizos Sociais de Galicia. O dixemos xa durante o debate durante o pleno e tamén na ponencia. Entendemos que esta non é a mellor técnica legislativa, porque, como xa se explicou aquí, estamos tamén en vías de discusión dunha modificación da Lei de Servizos Sociais, que entrou na Cámara por unha proposición de lei do Partido Popular. Non ten moito sentido que, cunha diferencia de pouco máis dunha semana, entrase pois este proxecto de lei que modifica a Lei de Servizos Sociais e, posteriormente, unha proposición de lei que modifica a mesma Lei de Servizos Sociais. Entendemos, ademais, que tendo pois mínima relación ou certa relación con algún aspecto do que son as entidades sociais, non ten excesivo sentido que se introduza pois nesta lei, e ademais, como xa se dixo aquí, non foi a verdade froito de debate durante a ponencia, e simplemente se deu por sentado que non se iban a aceptar as emendas que solicitaban pois a súa retirada. Nos lembramos que aínda está en vías de tramitación, digamos, aínda estamos en período de presentación de emendas desa outra modificación da Lei de Servizos Sociais, e que, por lo tanto, hai posibilidade de retirarlo de aquí e debatilo onde realmente hai que debatilo, e, por lo tanto, imos manter esa emenda, ¿no? Mantemos tamén, e vou rematar xa, a emenda 34 referente a exposición de motivos, porque, bueno, tivemos certo debate sobre o contido da mesma, e entendemos que sería positivo que se aceptase ou que se incluíse na súa totalidade.
E, polo tanto, tendo en conta estes aspectos, agardaremos o posicionamento, se hai algún posicionamento novo, sobre todo, o que ten que ver con esa proposta de retirada deses artigos que modifican a Lei de Servizos Sociais, e se de momento non son aceptadas as nosas emendas, entendo que manteremos un voto contrario, polo menos a espera do que suceda nese debate plenario. Nada máis por agora, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Polo Grupo do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a señora Dan Villamarín. Sí, moitas grazas, bo día a todas e a todos. Eu tamén quero comenzar, como a señora Solla, agradecendo o traballo que tivemos nesta ponencia, as horas que adicamos, creo que foi fructífero, o botón, ainda que, dende o noso grupo, foran poucas as emendas que se aceptaron. Efectivamente, o noso voto no trámite de aceptación foi negativo, porque entendíamos